Se a Convención de Xenebra non considera ter que ver isto unha forma de tortura, eu non sei que estar aquí non está pagado, Xa. Hoxe, o Auditorio de Ourense volveu albergar un espectáculo. Lamentable, ridículo, absurdo, sen sentido, tomadura de pelo... Non existen adxetivos dabondo para definir tal despropósito. Sí, hoxe celebrouse un pleno extraordinario en substitución do ordinario no Concello de Ourense. A primeira moción do día foi presentada polo PP en defensa do Xacobeo. Un evento cultural único que posiciona a Galicia na escena internacional, apoio ao sector hostelero e a toda a industria cultural, patrimonio de todos los gallegos, importante apuesta de la Xunta, bla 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 bla. Está ben defender o Xacobeo, pero facer iso nunha cidade sen programación cultural de ningún tipo e estar dentro do goberno pode chamarse de varias maneiras. Nos, mellor, non dicimos nada, que logo todo se sabe. Outra das mocións, neste caso de Ciudadanos, preguntaba pola Praza de Abastos, un tema que o alcalde e concelleiro de Comercio non lle interesa demasiado. De feito, mesmo marchou nun momento do debate. O Partido Popular aproveitou a súa quenda de palabra para falar da Praza de Abastos para informar de que no mes de xullo aumentaran o número de visitantes atendidos na oficina de turismo. Visitantes que seguro volverán a unha cidade que ten case toda a súa oferta turística pechada e sen actividade cultural de ningún tipo. Este partido, que está no goberno, pero parece o principal partido da oposición, quen dixo que non se pode nadar e gardar a roupa, amosou un vago apoio incondicional a toda a comunidade da Praza de Abastos. Ademais, pelexou co Partido Socialista a quen acusa de ser culpable da posibilidade de ter que devolver unha subvención ao Estado por non respetar os prazos de execución logo de numerosas prórrogas. Lembremos que a subvención é do ano 2016 e a Praza de Abastos está como está, e lo que te rondaré morena. O alcalde finalmente informou de que el xa avisara de que esa subvención non estaba segura, aínda que xa estaba concedida. Xestionar os cartos públicos coa dilixencia debida non se contempla. Outra das mocións, neste caso do BNG, instaba ao Pleno a reprobar os concelleiros do Partido Popular por volver ao goberno municipal. O tenente de alcalde afirmou que esta moción é un desprezo absoluto á presunción de inocencia e do Estado de Dereito no que se basa a separación de poderes. O señor Montesquieu ensinounos aquilo de xa sabe vostede o que. Literal. A voceira do Partido Popular, pola súa banda, dixo que su análisis de este año es tan burdo y tan subjetivo que ni usted creo que se pueda creer lo que escribe. Ademais, engadiu, Ourense no merece un gobierno minoritario y una oposición como la que ustedes practican. Ustedes, a lo suyo, a berrear y a torpedear todo cuanto se les ponga delante. Al Partido Popular, lecciones, nada. Creemos que Democracia Ourensana busca lo mejor para Ourense. Nosotros sacaremos y apoyaremos al alcalde tantas veces como consideremos que estamos haciendo algo útil para la ciudad. Nas súas intervencións tamén falou de independentismo, Pedro Sánchez, Unidad de España, os grandes éxitos. Houbo máis mocións, pero todas cortadas polo mesmo patrón. Os distintos grupos, salvo algunha excepción, empregaban o seu tempo para falar doutro asunto, dicirse cousas pasivo-agresivas... En resumo, facer que os espectadores do pleno perderamos a paciencia. Ademais, como as mocións non son vinculantes, é dicir, o que se vota non vale para nada, este, como todos os plenos, serviu para que os e as edís cobrasen as súas dietas. Foi todo pola nosa banda. Seguiremos informando.